A Xunta convoca 4 millóns de euros en axudas para sustituir explotacións forestais, agrícolas e gandeiras danadas polos incendios deste xullo. O pintor Juan Valcárcel dona ao Templo da Veracruz unha imaxe da Virxe de Guadalupe en homenaxe á emigración mexicana. A Fundación e a Banca presentan no Carballiño a exposición fotográfica Os Nosos Océanos, ata o 15 de agosto na Praza Emilia Pardo Bazán. Destilerías Viño e o Concello do Carballiño realizaron hoxe o sorteo da terceira edición da Ruta Povarelo. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de axudas e, sobre todo, moi necesarias para todas esas explotacións, tanto forestais como agrícolas como gandeiras, que sufriron danos na comunidade galega a causa dos incendios deste mes de xullo. A Xunta destinará 4 millóns de euros en total para intentar sufragar os danos causados. A Consellería de Medio Rural destinará un total de 4 millóns de euros para apoiar nen axudas para a reposición de explotacións forestais, agrícolas ou gandeiras, danadas polos incendios deste mes de xullo. O orzamento total serán 2 millóns de euros para explotacións forestais e outros 2 millóns para agricultura e ganadería. No que respecta ás primeiras, destinaránse 750.000 euros neste ano e 1.250.000 euros no próximo, mentres que na segunda o orzamento será de 1,5 millóns para este ano e de 500.000 para 2023. O prazo de presentación de solicitudes será dun mes a partir de mañá, 30 de xullo. En canto á xustificación das axudas, o prazo para executar e xustificar as achegas concedidas para a reposición de explotacións forestais rematará o 15 de novembro e para os gastos e investimentos deste ano. E o 31 de xullo de 2023 para os correspondentes ao exercicio seguinte. E seguimos falando de lumes, neste caso actualizamos a información do incendio forestal de Castrelo de Miño. Está estabilizado dende a pasada medianoite e quedou afectada a un total de 200 hectáreas. A Consellería de Medio Rural informaba de que o incendio forestal activo no Concello de Castrelo de Miño, na parroquia de Barral, quedaba estabilizado a pasada medianoite. Este incendio iniciouse ás 6:45 da tarde do pasado mércores e alcanzou as 200 hectáreas de superficie afectada. Ata o momento, movilizáronse para controlaro 2 técnicos, 27 axentes, 59 brigadas, 39 motobombas, 4 palas, unha unidade técnica de apoio, 8 avións e 11 helicópteros. A Consellería de Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, o que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. En torno ás 4 desta mesma tarde, producíase tamén un incendio en Maside, xusto na parte de atrás de Corzos, e que avanzaba a cara da Con. A rápida actuación dos servizos de emerxencias favoreceu que o lume non se propagase e non afectase a vivendas, aínda que algunhas delas sí que se viron ameazadas. Este lume producíase en 3 focos ao mesmo tempo e cunha separación de 100 metros máis ou menos entre eles, declarando así unha certa intencionalidade da súa creación. Os bombeiros e a súa rápida actuación fixeron que en apenas hora e media este lume estivese controlado e estabilizado, aínda que siguieron realizando actuacións unhas horas máis para controlarlo por completo. E pasamos agora a nosa contorna. Espazo Común do Concello de Piñor denuncia que a situación das fosas sépticas segue a estar nun estado lamentable despois das numerosas ocasións nas que pediron ao Concello que actuase.
Dous anos despois de elevar unha moción ao Pleno no Concello de Piñor na que se demandaba limpeza e tratamento inmediato das fosas sépticas que se atopaban nun estado lamentable, a situación non deixa de empeorar, segundo afirman dende Espazo Común de Piñor. Para mostra estas imaxes, aseguran que cada vez son máis as fosas que se atopan nunha situación deplorable, invadidas pola maleza, rodeadas de xurros de augas fecais, vertendo para ríos, camiños e fincas particulares, cun cheiro fedorento nas inmediacións e rodeadas de mosquitos e outros insectos posibles transmisores de enfermidades. E pasamos agora ao Concello de Punxín, que onte celebrou un novo pleno ordinario. Neste caso, o Partido Socialista critica que o goberno local votase en contra de repoñer esas prazas de médico do centro de saúde, que agora mesmo deixan moitas horas do día sen atención. O Partido Socialista de Punxín acusa o Grupo de Goberno Municipal do Partido Popular e os concelleiros non adscritos de apoiar os recortes levados no centro de saúde do municipio. As socialistas critican a postura dos populares que votaron en contra da moción que buscaba solicitarlle a Consellería que con carácter de urxencia cubra a praza de médico ou médica titular do centro de saúde. Dende o Grupo Municipal Socialista afirman que os argumentos do Goberno Municipal son paupérrimos e deixan en evidencia que a veciñanza de Punxín non lle importa o máis mínimo. No Partido Socialista imos a loitar para que esta situación non se repita, para que se cubra a praza de médica nas condicións nas que estaba anteriormente e seguiremos loitando pola nosa veciñanza. Unha vez máis, se fala de defender o rural, pero a realidade é que os servizos no rural están cada vez máis esquecidos. A falta de previsión por parte da Xunta de Galicia, que non ten, pois como noutras administracións ou en calquer sector empresarial teñen contemplado cales van a ser as xubilacións, a Xunta de Galicia, neste caso o Goberno galego, non ten esa previsión e o que estamos a sufrir agora é unha serie de xubilacións, pois, masivas a nivel Galicia que non están contempladas polo Goberno galego e que está a padecer a cidadanía. Neste caso en Punxín é un reflexo desta premisa e o que está a pasar é que dende que a médica que tiñan en Punxín se xubilou, están a ter pois unha deficiencia na atención non só a nivel horario, sino que incluso teñen que compartir un facultativo con outro concello. Peleteiro subliña que as socialistas defenden medidas que blinden a sanidade pública. En o caso do Concello de Punxín, é urxente garantir o dereito a unha sanidade de calidade para os veciños. Volvemos agora ao Carballiño. O pintor Juan Valcárcer acaba de donar unha obra a súa última creación ao Templo da Veracruz. Trátase dunha imaxe da Virxe de Guadalupe en homenaxe a todos aqueles emigrantes mexicanos. Dende fai apenas uns días, o Templo da Veracruz acolle unha nova imaxe. Trátase da Virxe da Guadalupe, un referente religioso en México e cada vez máis tamén aquí, debido á gran presencia de emigrantes procedentes deste país e afincados na contorna, que trouxeron a súa devoción con eles. Esta peza é obra do pintor carballiñés Juan Valcárcel. Esta noite acompáñanos para falarnos de como naceu este cadro. Y una de las cosas que me llamó mucho la atención era que me encontré que el culto a la Virgen de Guadalupe en México es una cosa totalmente, vamos, fuera de cualquier capacidad de razonamiento, ¿vale? Es una cosa extraordinaria. Y luego me llamó algo más la atención todavía, y es que muchísima de la gente que viene de allá, ese culto, ese culto mariano que tiene por la Virgen de Guadalupe, esa fe que tiene la Virgen de Guadalupe, se la traen. Y entonces hay muchísima gente aquí que le reza a la Virgen de Guadalupe. Esta obra está cargada de simbolismos, ademais de recoñecer algún detalle xa característico do autor, como as súas tradicionais maletas. Todos os elementos teñen algún significado, como as rosas que a rodean ou os pequenos rostros que ocupan o seu fondo.
a peza ten un tamaño de 1,80. E segundo o acordado entre as partes, prevese que quede no tempo ace eternum. Y entonces lo que se me ocurrió, dije, bueno, pues entonces voy a coger las imágenes de nuestra gente y aprenderlas de los rayos de luz. Que los rayos de luz cuenten nuestra historia. Y entonces cogí fotografías de migración, despedida de barco, la gente con las maletas y eso, y sin mucho detalle, solamente poniendo las manchas, pues las fui creando lo que son los rayos de luz con esas imágenes. Y de ahí salió, al final, pues Nosa Señora de Guadalupe, que no se llama la Virgen de Guadalupe, se llama Nosa Señora de Guadalupe. En o Carballiño tamén a Fundación e a Banca inauguraron hoxe acompañados do Concello, por suposto, a súa exposición Os Nosos Océanos. Estará ubicada ata o próximo día 15 de agosto na Praza de Emilia Pardo Bazán. O Concello do Carballiño inaugurou esta mañá na Praza Emilia Pardo Bazán a mostra Os Nosos Océanos, en colaboración con a Fundación e a Banca. A mostra estará disponible ata o 15 de agosto. Presenta as imaxes máis espectaculares da biodiversidade mariña. Estivo hoxe a coordinadora institucional de a Fundación en Ourense e Lugo, Beatriz Fernández Anguiano, quen explicou que esta colaboración é parte do proxecto Corrente Cultural, que considera a arte como un instrumento imprescindible para fomentar o coñecemento e o desenvolvemento colectivo. Isto forma parte dun programa que nos chamamos Corrente Cultural, que o que facemos é sacar das nosas sedes, sacar das sete grandes cidades de Galicia a arte, elevala por toda Galicia, para que todo o mundo teña esa posibilidad de poder ver arte en todos os sitios da nosa comunidade. O que queremos é concienciar da importancia de cuidar os océanos. Efectivamente, todo nace no océano e todo volve ao océano. Por tanto, esta función de cuidado do medio ambiente para nos é vital, levala por toda Galicia e concienciar desde os máis pequenos hasta a xente maior na importancia de cuidar a biodiversidade da nosa terra. No acto de inauguración estivo tamén presente a concelleira Silvia Baranda, quen agradeceu que a banca colabore traendo esta mostra ao Carballiño, sobre todo coincidindo ca celebración da Festa do Pulpo, e animou a todos a desfrutar dela. Que traigan esta exposición aquí a Carballiño coincidindo con estas semanas da Festa do Pulpo, ademais un cefalópodo como é do mar, e nada, un pouco é para concienciarnos, e deberíamos nos concienciar todos do que debemos cuidar o medio ambiente en xeral, sobre todo o mar, porque, como ben dicen eles, todo volve ao mar. E como non teñamos os nosos mares ben cuidados, estamos vendo o que está a pasar e temos que concienciarnos todos e poñer o noso grao de area un pouco. Nada máis, simplemente, darlle as gracias a eles por traer esta exposición aquí, e unha exposición que deberíades visitar todos e ver o que é o mar, o que entraña o mar dentro, por dentro del. Esa terceira edición da Ruta Povarelo terminaba esta semana e hoxe fixose entrega dese sorteo de grandes premios. Estivemos alí e estes son os gañadores. O Concello do Carballiño e Destilerías Miño puxeron hoxe fin a terceira ruta Povarelo, a que alcanzou un maior éxito de participación, con 62 locais participantes ao redor da comarca. Por parte do Concello, Manuel Dacal agradeceu á empresa Hermano Hospaniagua a posta en marcha desta ruta e comprometeu o seu apoio. Agradecerlle a Hermano Hospaniagua, bueno, pois que fixera esta, de novo, esta ruta, de terceira ruta do Bermú, Povarelo, donde, bueno, pues, significar principalmente que é unha empresa local, unha empresa con preto de 40 empleados, e, bueno, que é moi importante que teña este tipo de iniciativas, que non cabe a menos duda que nos desde o Concello vamos a apoiar. Entón, bueno, ahora simplemente creo que a participación que houve, non o explicará aquí José Manuel, creo que foi importante, grande, con preto de 62 locales, 62 establecementos, donde eles, pois,
cubriron ese papel y o premio que van a otorgar a empresa Paniagua. Dende a empresa organizadora agradecen a colaboración dos hosteleiros e do concello tamén con este evento. Afirmaron que nos próximos meses seguirán levando a cabo iniciativas para dinamizar o sector. Nos esto fixamos estes días e queremos manter durante o ano adiante cousas con os hosteleiros que nos apoiamos. Quer dicir que o segundo paso con eles é dentro de mes e medio ou dos meses vamos a facer unhos pinchos que lle invitaremos a xente, despois unhos sorteos para que a xente que participe. Que a idea é dinamizar os hosteleros na época un pouco máis fluxas para seguirlo apoiando con cousas e con eventos. E a nosa idea é que vamos a manter con eles. Este ano, ademais de contar con máis locais, tamén amplían os premios por participar que foron sorteados esta mañá. As 4 bolsas de vermú Bovarelo foron para David Fernández Viñal, Jaime Pérez Álvarez, Chinquinguira de Los Ángeles e Sara Lamas. Os 3 estoxos Bovarelo foron para José Luis González Fernández, María del Mar Vázquez González e Andrés López. O premio grande foi a estancia no Hotel Atoxa para un hostaleiro dos participantes que foi para o Café Lérida. As invitacións para o París-Dakar de Sanxenxo foron para Moisés Carral Gil, Aurora González Valcárcel, Igor Pájaro e Roberto Rodríguez. E o novo Cine de Leiro trae para esta fin de semana un filme pensando nos máis pequenos da casa, La Liga de Supermascotas. Pero si es la Liga de la Justicia. O novo Cine de Leiro actualiza súa carteleira para esta fin de semana pensando nos cativos da casa. Trátase do filme La Liga de Supermascotas. Cripto de Superdog e Superman son amigos inseparables que comparten os mesmos superpoderes e loitan xuntos contra o crime en Metrópolis. Cando Superman e o resto da Liga da Xustiza son secuestrados, Cripto debe convencer a tripulación dun albergue para que aproveiten os seus novos poderes e o axuden a salvar a vida rescatando os superhéroes. Poderase ver este sábado e domingo ás 4, ás 6 e cuarto e ás 8 e media. E o lunes e xoves próximos ás 6 e cuarto e ás 8 e media. Cuando uno tiene semejantes poderes. E hoxe é día 29 de xullo e o Día Internacional do Tigre. O cume do tigre que tivo lugar en Rusia no ano 2010, ano do tigre, segundo a cultura chinesa, decretouse esta data da man de Vladimir Putin, quen congregou aos líderes dos 13 países que aínda contan con poboación de tigres en estado de liberdade. Grazas a esta iniciativa, xa para o ano 2016, revelouse que os índices da poboación mundial de tigres sufriron un incremento, pasando de 3.200 especímenes en 2010 a 3.890 en tan só 6 anos. Todo un logro para as organizacións de conservación do hábitat e do medio ambiente. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, teremos ceos completamente solleiros e temperaturas que volverán facernos sudar tamén pola noite. No Carballiño haberá 13 graus de mínima e as máximas chegarán ata os 38. Na capital do Ribeiro, mesma situación, con temperaturas máis altas, mínimas de 15 grados e máximas que chegarán ata os 41. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda e a de Ignacio Estela Fontaíñas na Rúa Rosalía de Castro, número 20. Esta noite quedan co pintor Juan Valcárcel contándonos máis desa última obra Nosa Señora de Guadalupe. Nos volvemos de novo o próximo lunes. Pasen moi boa fin de semana. A Xunta convoca 4 millóns de euros en axudas para sustituir explotacións forestais, agrícolas e gandeiras danadas polos incendios deste xullo. O pintor Juan Valcárcel dona ao Templo da Veracruz unha imaxe da Virxe de Guadalupe en homenaxe á emigración mexicana.
A Fundación e a Banca presentan no Carballiño a exposición fotográfica Os nosos océanos, ata o 15 de agosto na Praza Emilia Pardo Bazán. Destilerías Miño e o Concello do Carballiño realizaron hoxe o sorteo da terceira edición da Ruta Povarelo.